Altri non, Galiza sí, foi a voz unánime que onte se expresou con total contundencia nas rúas de Santiago de Compostela pola cidadanía galega, desde a dignidade dun pobo que quere un futuro de progreso, que quere traballo digno, que quere coidar o seu territorio e o medio ambiente e que quere defender a xente do mar e a xente do rural fronte á bomba ambiental da macrocelulosa Altri. Síntome tremendamente orgullosa de ter participado nesta movilización, de camiñar xunto a esa multitude que deixou ben claro que hai un país en pé que non baixa os brazos e que non vai a permitir que se atropelle nin a súa dignidade nin o seu futuro. O vivido onte en Santiago de Compostela é a maior movilización social despois de nunca máis e todas sabemos o que significou esa movilización que puxo punto e final a un ciclo político no que o Partido Popular pensaba que tiña todo atado e ben atado. Estou convencida que, igual que pasou no 2005, esta gran movilización vai ser un gran paso adiante no cambio de ciclo que necesita Galiza, porque os galegos e as galegas onte deixaron ben claro que non están dispostos a ter un goberno que traballa a favor de Altri en contra das súas vidas. Estou convencida de que o goberno de Rueda pagará moi cara a súa traición e deslealdade con este país si decide seguir adiante coa traición que significa Altri.